boa tarde. Ben. Pensábamos que tiñamos un único problema, que era a perda de galegofalantes. Témolo, pero resultou que había un problemiña máis. O virus. O virus primeiro tuvo uns síntomas pequeniños. Por exemplo, os pícaros xa non iban ao parque, iban ao parque. Despois empezou a chegar aos medios de comunicación. Tuvemos que facernos a escoitar as noticias nese galego pentavocálico, non? De hoxe chove no grove, xa ni sabes moi ben o que estás oindo. Pero de repente o virus xa se estendeu hasta o punto en que todo o mundo empezou a decir me encanta, o sinto, o fago, e hasta chegamos a ver eslóganes como non cho perdas. Eu creo que é un virus. Esa é a miña tesis. É un virus que está entrando e nos está transformando en zombis mutantes como na película aquela de Son Lenda de Will Smith. E Will Smith decía nesa película a xente que quere facer o mundo peor non acouga ningún segundo. Por que vou parar eu? Pois, desto vai esta charla, da actitude, desa actitude que temos que ter de non parar, de non dar tregua. Podedesme decir, vale, pero que Will Smith é un herói. Bueno, pois eu penso que todos podemos ser heróis e heroínas, como decía Bowie. Penso que, de feito, todos os que estades aquí un sábado pola tarde sodes heróis e heroínas. E no meu ámbito, no docente, hai moitos. Hai, sobre todo, rapaces e rapazas que cada día teñen ilusión e que non se someten á tiranía das modas, non? E nin da bulia esta de todo me aburre. Hai docentes que siguen traballando con auténtica vocación, pensando que poden contribuir a unha sociedade mellor, a pesar de ter que escoitar ayusadas na tele. E hai pais e nais que hasta aprenderon a descargar contidos piratas para poñerlle Son Goku aos seus fillos en galego. Que carai, hai heróis e heroínas en todas partes. Es máis, eu penso que si estades aquí oindo, sodes da resistencia. Eu formo parte dun grupo de resistencia tamén, un grupo que hai 11 anos se xuntou para facer un festival audiovisual radicado en Boiro. É un grupo moi grande, pero vou vos enseñar agora ao equipo que conduce o festival. A ver que... Eps. Olo, yo voy, vente. Bueno, pues, mentras esperamos que cargue, conto vos que estes que vamos ver agora son os heróis o yo voy, e chamo eu, e nos chamo eu, e son, ahora sí, que nos ven. Son Petro, Lolo, Susana, Yaiza, Javi e Sara. Este é o equipo que está traballando todos os anos para facer o festival. Sí, somos heróis. Pero así un pouco tipo aldea gala, sin Asteris nin Obelis. ¿Vale? Desta xente que resisten, combaten, pero como polo sin cabeza correndo para todas partes. Bueno, somos así. Pero temos unha poción máxica. Esa poción máxica é o convencemento absoluto de que podemos axudar a crear máis heróis e heroínas na sociedade. E iso podemoslo facer a través do cine. O cine é a ferramenta de cambio. Artes, educación artística. Iso tan denostado polas novas leis educativas. Cada lei educativa perde peso á arte. Iso é terrible, é un grandísimo error, porque o feito artístico é o máis grande que podemos facer como seres humanos. Fainos libres. E a creación audiovisual é un atrevemento, non? Implica ter unha iniciativa, implica unha gran responsabilidade, tanto se se fai traballo individual como se se forma parte dun equipo, implica unha gran empatía, respecto, porque tens que ver e comprender os produtos dos demais. Entón, o audiovisual como ferramenta é inigualable. E iso sábeno cada vez máis e máis docentes en Galicia, que a pesar de non ter un grande apoio detrás, cando falo de apoio, falo de formación e de ferramentas, a pesar de iso apostan polo audiovisual como metodoloxía, porque é única, porque é poderosa. E isto significa que nos últimos anos se foron facendo cada vez máis e máis pezas de cine nas aulas. Isto levou-nos a nós a plantearnos por que non damos un soporte a todas esas pezas. Creo que é algo que debería de facer a Administración, pero a Administración non tivo interés neso, como non o tivo na plataforma Flocos no seu momento, que creara Manolo González. Bueno, a nosotros parecenos de sumo interés, porque para crear necesitas moitas veces colectividade, ver o que está facendo outra xente. De tal maneira que
o que nos montamos foi unha páxina web onde se suben todas as pezas que concursan todos os anos. Son localizables por centro, son localizables por autoría, e permiten así unha rede enorme en Galicia que funciona, que sabemos, que nos consta que funciona, e que de feito mereceu por eso o recoñecemento da Academia Galega do Audiovisual, que nos deu hai 3 anos o premio Xosé Sellier. É un premio do que estamos moi orgullosos no equipo, porque entendemos que é un premio para todos e todas as docentes que están traballando desta maneira, a pesar de todo, e por eso quería mencionalo aquí. Non é a única liña de traballo que temos, ese é unha importante, pero outra, como docentes, é a da alfabetización audiovisual. Como vos dixen antes, é difícil, non hai moita formación para o profesorado. Entón, o que nos pensamos é crear recursos didácticos tanto para o profesorado como para os rapaces nas aulas. Que volta lle demos? Non nos interesaba simplemente o recurso didáctico, que hai moitos, non en galego, pero hai moitos. Interesábanos que fose sobre cine en galego, porque o noso alumnado, non nos engañemos, non ve, non consume cine en galego e apenas audiovisual. Entón, esta foi a nosa maneira de contribuir. Gravamos a cineastas, homes, mulleres, por igual, intentamos sempre traballar na paridade, e fixemos masterclass coas súas charlas e logo recursos didácticos. Desa maneira, un alumno ou unha alumna non aprende montaxe simplemente, sino que aprende como Sandra Sánchez montou 250 horas de vídeo para unha película. Ou aprende como Jorge Coira lle deu o ritmo trepidante a través da montaxe á película que lle valeu un Goya e que está explicándolo ali para eles, para os alumnos. Ou aprenden interpretación, ou máis ben as técnicas de interpretación que Miguel de Lira decidiu utilizar na Esmorga. O que facemos, portanto, é traer o cine ás aulas, é achegar, conectar esas dúas realidades. Con todo, o máis importante para nós no noso festival é o encontro. Ten unha celebración final na que entregamos premios a unha serie de categorías e veñen escolas, todas as escolas finalistas. Celebrase nun Esteleiro de Ribeira, celebrábase ata a pandemia, con lo cual o entorno é espectacular. E iso para nós é moi importante, porque botamos raíz ali, dado que entendemos que non se pode chegar ao universal sin partir do local. É importante, é moi importante cuidar a túa sociedade. Entón, un dos eventos que máis medrou e que máis gusto nos dá é a muchachada matiné. E iso é unha mañá na que todos os alumnos que se apuntan, falamos de entre 100 e 150, facemos grupos con eles, 2 cineastas e unha veciña ou veciño de Boiro. Non se conocían hasta o momento de chegar ali a Boiro, pero cando chegan, a veciña explícalles algo da súa realidade, da súa contorna, e ese equipo de nenos e nenas xunto aos cineastas crean unha peza. Crean unha peza durante a mañá. Non me digades que iso non é heroico. Teñen que vencer todas as resistencias, todos os medos, porque van a contrarreloj. Teñen o que ter feito para as 2:30 da tarde. E fano, e fano. Hai pezas. Hai incluso xente que fai crea músicas no momento. Traballan en equipo dunha maneira alucinante. É transformador. Iso, transformador é a palabra que máis define o que ocorre aí, porque nin os alumnos, nin as veciñas, nin os cineastas salen igual dese encontro. Sempre digo o mismo, é transformador. E a nosotros iso gústanos, porque non vamos engañar a ninguén, realmente temos unha vontade transformadora, claramente. Somos unha especie de festival zapatista, defendendo unha serie de valores, terra, libertade e xustiza. Igual por iso poñemos a veces a máscara no noso logo, porque entendemos que hai que defender e non cesar un instante os nosos valores, todos os nosos valores. E entre eles está, por suposto, a lingua, é fundamental. É unha cosa que ni siquiera se cuestiona. Non é que fagamos apoloxía, é que non se cuestiona. As pezas, a gran maioría delas veñen en galego, toda a comunicación é en galego. E iso é fundamental, porque o entorno próximo do alumnado é precisamente o mundo audiovisual. Eles naceron xa en YouTube, naceron en TikTok, e agora están xa con Twitch. E entón necesitan ver que o galego está vinculado a ese ámbito. E para poder velo, teñen que ver outras pezas. Por iso é tan importante ter unha páxina web onde poidan ver todas as outras creacións. Hai vídeos que foron auténticos arrases, como o videoclip Queremos Galego de As Barxas. E unha vez que todos os ven, logo a veces imítanse, hai tendencias, hai influencers. É dicir, vinculamos de novo o galego ao prestixo, a ser
guai, como decía antes a compañeira María. Eso é moi importante porque o decreto de plurilingüismo nas escolas fixo moitísimo dano, dado que precisamente obliga a dar en castelán as materias que se considera que son máis innovadoras ou máis de futuro, como a tecnoloxía, precisamente, como a física ou como as matemáticas. Entón, eso desprestixa unha lingua. A lingua ten que estar conectada á realidade, ao futuro e á innovación. E por eso, a través do Yoboi, nosotros peleamos para que así sexa. Esa é a nosa gran loita. Despois de tantos anos, de 10 anos, pareceunos que estaría ben facer unha película na que se dese voz a toda a comunidade que soporto yo voy. A docentes, a artistas, a exalumnos, a veciñanza. E entón este ano, co soporte de Política Lingüística, realizamos unha película, chamase Cadernas de Yo voy. Está actualmente en distribución, pero, bueno, pronto faceremos unha presentación aquí en Galicia e poderedes vela despois nas redes. Vamos a deixar o tráiler para que teñades polo menos unha idea de como son as localizacións e o ambiente que se respira, porque é máxico e creo que este tráiler que fixo Pablo Chouza transmite esa máxia. O cinema dos adolescentes ten que ser imperfecto, igual que son imperfectas os seus contos, os seus relatos, as súas pinturas. Están aprendendo, aprendes facendo. Chegamos no Ía de Ós, ao porto de Capetón. Vagamos toda noite, mais eu. Horas e horas de imaxe, pero moi pouca información e educación acerca da lectura desa imaxe. Unha vez que introducimos o audiovisual na vida do colexo, houve como unha revolución. Desde o punto de vista motivador, é unha bomba. No noso choio, unha das cousas máis guais que temos é que podemos ser creativos e olvidarnos desa parte, botarnos o libro de texto que fai todo por nós, é unha mágoa. Volver a ser neno por unhas horas é como poder aportar algo a xente que o recolle cunha gratitude, cunha senoresidade increíble, como son os rapaces e as rapazas. E tamén co objetivo de enlazar, sobre todo, e potenciar a convivencia e o encontro entre o alumnado, que ven participar, a rede de cómplices e a xente de Boiro. Como yo voy, sou ben de cine e de cineastas gallegos. Pero, sobre todo, descubrín que a creatividade é un impulso vital que a escola debe cultivar. Hai moitos profes nesa loita. Pero yo voy leva 10 anos sendo un punto de encontro para moitos deles. Bueno, pois xa estou a piques de rematar, simplemente volvendo a liña dos heróis, fago as palabras de Bruce Wayne miñas, que se nos conoce polos nosos actos, pero hai unha maneira moito máis bonita de decila, a través de outro gran herói, que ademais é patrio, a ver se aí o temos, é Castelao. Castelao dixo, e creo que iso é importantísimo, que o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os anceios en realidades, as ideas en feitos. E isto é fundamental, porque falase moitísimo de como salvar o galego, e falar é necesario, está moi ben, pero se non pasamos á acción daquela, o virus vai nos matar a todos. Entón, o que quero é pedirvos que nos axudedes a difundir a filosofía, o yo voy, que crea e crea en galego, por favor.